250 animais mortos nun criadeiro clandestino. Atopárono no Mesón do Vento, en Ordes. A Garda Civil tamén rescatou case outros 200 animais en moi mal estado de saúde, moribundos. Os que estaban mortos eran principalmente cans. Hai unha persoa detida. Despois dos incendios, ven a recuperación do solo queimado, que pasa nun primeiro momento por evitar os arrastres de terra pola auga. Niso traballan centos de voluntarios nos montes de Ourense. Estivemos hoxe con algúns deles en Manzaneda. Os afeccionados ao cultivo do bonsai teñen esta fin de semana no Val do Dubra o seu punto de encontro, porque ali se está a celebrar o Congreso Galego de Bonsai, que inclúe na súa programación charlas de expertos, concursos e tamén demostración sobre o cuidado destas árbores en miniatura. Hola, ¿qué tal? Muy buenas tardes, ¿cómo están? Son as 13:56 minutos, estamos en directo e abrimos este Galicia Noticias dando conta de que a Garda Civil atopou un criadeiro ilegal e clandestino de animais. Había uns 250 animais mortos. Hai unha persoa detida por maltrato animal. Ese centro de cría ilegal estaba na parte de atrás dun almacén. Aí, Xoel Rodríguez, en Mesón do Vento, onde ti estás. Moi boas. Sí, moi boa, Sabela, foi concretamente aquí neste lugar de Mesón do Vento, no Concello de Ordes, onde efectivamente a Garda Civil localizou e desartellou ese criadoiro ilegal de animais. En total foron 250 os animais atopados mortos, moitos deles en distintos estados de descomposición e mesmo algún completamente momificado. Por sorte, o Seprona da Garda Civil puido rescatar con vida outros 170 destes animais que convivían, que sobrevivían nunhas condicións de completa insalubridade e que, ademais dos excrementos, moitos deles tiñanse que alimentar de restos deses animais falecidos. Ademais de cans, o Seprona localizou tamén outras especies como cabalos, tamén galiñas e distintas aves. Algúnas destas especies ademais eran especies protegidas. A operación saldouse cun único detido que está sendo investigado por 3 delitos: por maltrato animal, posesión ilegal de animais protegidos e tamén por suplantación de actividade veterinaria, e que durante esa inspección tamén se localizou gran cantidade de material veterinario, a maioría del caducado e tamén sen receita. Son algúns dos 171 animais vivos que os axentes da Garda Civil atoparon nun criadeiro clandestino no Mesón do Vento, en Ordes. Cans, chinchillas, galiñas, patos e aves de especies protegidas, entre elas 2 cacatúas e 2 guacamayos. Algúns dos animais estaban en malas condicións e, debido á falta de auga e alimentos, comían os restos dos animais mortos que tiñan ao redor, porque no local había tamén 250 cadáveres de cans e aves, moitos deles xa descompoñéndose ou momificados. Durante la inspección, la Guardia Civil también descubrió una gran cantidad de medicamentos veterinarios caducados y sin receta utilizados de forma ilegal. El responsable del criadero ha sido detenido y se enfrenta a cargos por maltrato animal, posesión ilícita de especies protegidas e intrusismo profesional veterinario. Todos os animais rescatados trasladáronse a centros especializados para a súa recuperación. Estaba previsto que a finais deste ano rematasen as obras da autovía entre Lugo e Santiago, pero é posible que non sexa así. De novo, eses traballos volven a adiarse. 8.000 vehículos circulan a diario polo centro de Melide, 800 son camións. Unha locura. Ademais, bueno, para a ambulancia, para todo, que vese moi negra para andar. Cando hai unha emerxencia ou eso, bombeiros, vese moi negro aquí. Aos camións custalles xirar e aos peóns cruzar. E a situación complícase máis ao mediodía. E todos os días hai atascos, todos os días. Pola mañá, pola noite, polo mediodía, todos os días. É imposible porque chegas á rotonda, hai moitísimo tráfico para vir aos supermercados que están todos aquí abaixo, pois tardas un montón. Onte viña de Santiago e botei para pasar entre Arzúa e aquí Melide case 3/4 de hora, ás 8 da noite. Entonces é o que temos. A solución chegará coa apertura total da autovía Lugo-Santiago, a A54. E ojalá que abran xa, porque estamos hasta os veciños hasta aquí.
que despois estaremos aliviados. Pero o remate das obras podería sufrir un novo atraso. O tema tratouse no Senado e ali non se asegurou que se vai a cumprir o prazo de que estea rematada a finais de ano. Es que se ha empezado, pues por lo menos ya que finalicen ya. Eu penso que para que termine no ano, bueno, no que queda de ano, parece algo complicado. Veno complicado os veciños e tamén os transportistas que usan este traxecto a diario. De desamparo ante esta situación, porque xa non é o primeiro retraso que se comete nela, xa vai estar aberta para o ano pasado, despois vai estar neste, pero ora vense que ese tramo non se ve obras, de feito, nos que pasamos, pois antes víase algunha evolución ao principio, ora non se ve movimento por ela. Quedan por rematar 16 kilómetros, pero é o treito máis complicado, con moitas pontes e onde apareceron restos arqueolóxicos que adiaron as obras. Hai unha casa en ruínas en Vigo que está pendente de ser derrubada de xito controlado, pero está precintada por seguridade. Os que viven nesa zona están pedindo insistentemente que se tire esa casa canto antes para evitar posibles danos se desprende parte desa vivenda. Así ten que entrar cada día Patricia na súa vivenda, con medo a que en calquera momento a casa en ruínas, a caronda que vive poida derrubarse. Yo tengo paso para mi casa, mi familia que me visita tiene paso para mi casa, y entonces es un peligro con esta casa. Es una casa muy antigua que lleva demasiados años abandonada, entonces corremos peligro muchos, estamos preocupados. A situación condiciona a súa vida diaria e non é a única veciña afectada polo estado deste inmoble abandonado e insalubre dende hai anos. Había roupa, había colchóns, había de todo. Entonces, claro, aí hai un montón de bichos. Non temos tema porque aguantar as ratas que hai aí dentro. É un foco de infección total. Porén, o seu maior temor é que poida derrubarse, está chea de fendas, ten o tellado afundido e xa se produciron desprendementos. Está caendo trozos casi todos os días, está caendo un pouquiño máis para baixo. Ese árbol que se ve aí, xa se ve que caiu, que casi entra por a ventana aquí o señor este de arriba. Hay un árbol dentro de la casa que se ha caído sobre la pared del lado de allá, y entonces, claro, cuando esté húmeda esa madera puede hacer más fuerza, peso sobre la pared. Es un peligro el viento y la lluvia. Los bomberos subieron aquí y ellos mismos se tienen que abandonar, porque es un peligro total para la gente. A Policía Local precintouna e o Concello de Vigo ordenou a súa demolición urxente por risco para a saúde e seguridade pública, porén, aínda non se produciu. Viñeron uns da empresa aí, sacaron algo de adentro e o deixaron aí no medio e aí quedou. E non volveron máis. Administrativamente tiene a concesión a esa empresa, pero que se niega a entrar la empresa, el ayuntamiento no sabemos qué hacer ya. El peligro está, pero la obra no se hace. Os veciños agardan que a situación se resolva o antes posible, fartos de convivir coa falta de hixiene e a inseguridade a carón das súas casas. Na confraría de Barallobre, en Fene, levan desde este verán, desde o pasado mes de xullo, traballando en sementes que logo usan para repoboar nas praias e mellorar os bancos de ostra e de zamburiña. En Galicia producimos e consumimos ostra plana e tamén ostra da chamada rizada, tamén coñecida como francesa. Ben, na ría de Ferrol están buscando aumentar a produción da chamada ostra plana. Rexenerar os bancos naturais de ostra plana é o obxectivo que persegue a confraría de Barallobre co seu proxecto pioneiro iniciado a mediados do pasado mes de xullo. Que estábamos vendo que as nosas playas estaban quedando sin ostra, e nós, depois de ver varios estudios e varios vídeos, por exemplo, en Francia, que están facendo, pois decidimos poñer uns pochós cunhas mesas nas nosas playas. Isto consiste como se fora unha mesa, normal e corriente, e arriba poñemos uns pochós. Uns pochós son como se foran uns sacos das antiguas patacas, pero que teñen uns orificios máis grandes. O que fixemos foi traer 100.000 unidades. Un proceso que implica unha vixilancia constante cada 15 días ou un mes, sempre coincidindo coas mareas baixas, realizan unha limpeza xeral e retiran a semente morta. E ao mesmo tempo, tamén o que estamos facendo é a revisión, se van crecendo, é moita cantidad para ese pochón, entón o que facemos é desdoblar, para que nos entendamos, se un pochón ten 50 ostras, o que facemos é crecer, pasamos 25 para outro. Isto quero recordar que foi o 14 de julio, a día de hoxe podemos decir que sí, que tuvamos bastante mortalidade, pero tamén é certo que dunha ostra que medía uns 5 milímetros, a día de hoxe témola en 35.
e cando os exemplares midan 50 milímetros comezarán a repouar as praias con esta especie. Este proxecto comezou hai case 3 meses e xa están a notar os resultados, tal e así que o Pósito plantéxase realizar este mesmo proxecto con outros produtos como pode ser a zamuriña ou a ameixa. Isto non é para comercialización. Nós pensamos que, ao mellor, dependendo un pouco sempre do tema das augas e todo isto, pois ao mellor que en 4 ou 5 meses pois valgan para poder extraer e poder vender. Pero mentres esperemos que no seu ciclo pois hai onde sobe, que iso é importante para que se repolven as nosas playas. Deste xeito, queren destacar a importancia de rexenerar os recursos para poder garantir a continuidade deste sector. E da costa imos agora ao interior. En Manzaneda, Ourense, está en marcha un programa de conservación do monte e tamén de prevención, pensando sobre todo nas consecuencias dos lumes. Nese programa participa xente voluntaria. Imos en directo ata Manzaneda, ata ese lugar. Alejandro, moi boas. En que consisten eses traballos? Contanos un pouco máis. Pois estes traballos, Abela, divídense en varias fases. Por unha banda, na construción de barreiras naturais a base de estacas como esta que poden ver agora mesmo en directo, tamén rochas ou ramas para evitar que as chuvias torrenciais fagan que as cinzas rematen nos acuíferos e tamén no caudal dos ríos. Tamén empregan a técnica do mulching, que consiste en repartir palla como esta polas zonas afectadas para evitar esa erosión e tamén favorecer o crecemento da vegetación. Hoxe nesta acción participan alrededor de 75 persoas, centradas sobre todo neste rego da Mourela, no concello de Manzaneda, unha das zonas máis afectadas polos lumes do mes de agosto e, sen dúbida, unha paisaxe de valor incalculable. Básicamente con palla e despois facendo tamén aí con unha especie de barreiras de contención, con restos de madeira queimada, o obxectivo de que, en caso de que haxa choivas torrenciais, pois non contaminen os regatos, os acuíferos. Eu estou a repartir sementes polos sitios onde está un pouquiño máis alto, montículos de terra ou rocas, ou incluso nas zonas onde están menos queimadas, pois repartimos sementes para que as aves e os animais podan vir a buscar alimentos. Detectamos unha serie de necesidades, entre elas unha das máis urxentes é precisamente o que vimos a facer hoxe aquí, non? Que é a protección, evitar a contaminación dos acuíferos, algo tan relevante como é a auga, non? No ensanche de Santiago hai veciños que están denunciando que aumentan as liortas de noite en varias das rúas desa zona. A situación está a ser preocupante para os que viven ali. Tal é así que teñen previsto reunirse esta semana para falar de posibles medidas de presión a tomar para que esa situación mellore. Unha vez que a xente se toma algo máis que alcohol e a partir das 5 ou 6 da mañán a violencia é extrema. É unha violencia onde ves as navallas, onde ves xente pelexando coas botellas cortadas, donde incluso se chega a amenazar a policía como veña unha parella sola. Mucha preocupación y asustados. Hasta las 7 de la mañana nos encontramos con eso, situaciones que no son soportables. A mí me preocupa mucho atender el negocio, tengo gente trabajando a esas horas de la mañana, porque bueno, cuando estoy diciendo que las peleas se acercan realmente pues a nuestro negocio. Os veciños do ensanche en Santiago reclaman que as forzas de seguridade incrementen a vixilancia na zona e piden que se adiante o horario de peche dos locais nocturnos. A Asociación de Veciños Raigame convoca a toda a veciñanza a unha xuntanza o luns na búsqueda de solucións a unha situación que lles preocupa. Alrededor desos locais se aprecia, porque é de orden público, o trapicheo de drogas, que empeza a haber bastante tráfico por esta zona, desde que pecharon o Banco do Pobre, isto intensificouse máis, temos identificado, tamén o sabe a policía, identificado varios pisos, incluso un deles, donde se xa trafica con heroína tamén. Más recursos para que la policía pueda actuar, regularizar horarios, non lo sé. Visto a desidia tanto do Concello como das forzas de orden público en solucionar os problemas, entendemos que debemos tamén nos actuar. E as comunidades poden actuar a través da Lei de División Horizontal, sin coste ademais para elas, contra aqueles locais ou pisos que alteren a convivencia da comunidade. Desde a asociación aseguran que 2 comunidades de veciños iniciaron o proceso para denunciar 2 establecementos da rúa Fernando III Santo. Creo que esto pasa en todo el mundo. Recuerdo situaciones similares en Francia. Son situaciones complicadas de gestionar, imagino, pero bueno, mejorar se puede.
Fontes da Policía Nacional din que non existe un incremento da violencia en Compostela maior que noutras cidades do conxunto do Estado. Son as 2:10, seguimos en directo. Hai unha zona preto dun polígono industrial en Catabois, en Ferrol, onde os veciños levan moitos anos convivindo con xente que vende droga e tamén cos que van consumila a ese lugar. Estivemos con algúns deles, coas testemunhas deste mercadeo, e tamén falamos cos que consomen. Os compañeiros que entraron no asentamento dos chamados os chaquetas contáronlles como o día a día para uns e tamén para os outros é máis que difícil. Kilómetro cero da Milla de Ouro da droga en Ferrol. Isto é un desbarajuste, isto é non poder vivir. Aquí estamos con tres, los de abajo, os de o cementerio e os de San Mateo. Uno vende la heroína y el otro vende la cocaína, a ver si esto es una romería. Un ir e vir de toxicómanos constante dun a outro lado da rotonda. Venimos a consumir, punto. Estoy enganchado a la heroína. No tengo bien ahora mismo la cabeza, lo estoy pasando mal. A ver, é xente nova, están destragados, pero é xente que xa leva tempo consumindo. Metense polo medio da rotonda, cambian, pasan por aí polo medio da rotonda, pola carretera e para, se queres. A moita xente xa coñeces de vista, xente cun problema importante de drogodependencia, que hai unha serie de interlocutores que se están beneficiando. A vía de Servizo, tal cual metáfora, desemboca xusto na entrada do asentamento dos Chaquetas. Son os máis perigosos, con vixilancia permanente á entrada e á saída do poboado. Aquí lo tiene más controlado la policía, porque le pegaron a un policía y se lo tuvieron cerrado y todo, de que no podía entrar y salir nada. Ya te decían, pa Frixeiro, pa el polígono. No. Para o cementario, te decía. O grupo que viven aí están fora. Teñen moi controlado a xente que pasa por aí, os coches e todo, matrículas e todo. Hai un sistema que de fogata que cando bota fume ou é que teñen escondido ou é que veo a policía. Levan aí toda a vida ao pé dunha zona comercial dun instituto e do hospital, onde moitos deles teñen posto fixo. En canto teñen para unha dose, a correr. Voy aí al aparcamiento, porque la pensión ya me la comí. Pillo, me da igual, una micra, 2 micras, 1 gramo, me lo fumo y salgo sin nada. No, yo fumo dentro. Si a mí me caché en hora, yo no llevo nada. Ya me lo fumé. Pero hai días malos, e cando o mono apreta... Les vale todo. Para llevárselas a vender a los campamentos, estando así casi como con la puerta cerrada del negocio y estando dentro yo, el tipo cogió, entró para adentro, cogió 3 garrafas de agua de limpia parabrisas. Entran nas fincas, roban as cousas. A mí as macetas que tiña todas por aquí mas levaron. Unha barbacoa, me faltaron 3 pantalos dos cativos. Non sempre foi así, non sempre foron tan agresivos, violentos e desesperados. Na zona botan en falta os tempos de Malasombra, un patriarca dos de antes. Seguimos, algúns dos bonsais máis espectaculares de Galicia danse cita no Val do Dubra nun congreso para o que hai programado demostracións en vivo, conferencias e tamén un concurso en que se premia a constancia dos que os crean. No pabillón de Benvibre podemos admirar estas árbores que son o resultado dunha práctica milenaria en que a natureza e a paciencia tamén van da man. Detrás de cada exemplar hai técnica, coidado e un fondo respecto polo ritmo lento o que medran. Algúns mesmo son o resultado do traballo de varias xeracións de cultivadores, como unha oliveira duns 500 anos ou tamén varias sabinas con máis de 300. Un bonsai es una arte, pero es viva, que está siempre en cambio, que no es como una pintura que se pinta y termina, es eso que crece contigo. Que teña, digamos, un follaje un tamaño de folla correcto, que teña a forma correcta, que esté cultivado, que a planta teña unhas determinadas características de edade, de corteza. Cando ti te sentas diante de un árbore, o mundo párase e tes que concentrarte no que estás facendo, é un ser vivo, telo que mimar, telo que coidar. Tamén moito cariño poñen no Valadouro o mel. 38 anos levan ensalzando este produto nunha feira na que apicultores da comarca e tamén de outras zonas da provincia ofrecen un alimento que maioritariamente
aquí procede do eucalipto, dos castiñeiros e tamén das uceiras, aínda que tamén hai mel multifloral. O prezo do quilo rolda os 10 euros e o ritmo de venda que levan esta mañá é posible que esta tarde se venda toda a produción que levaron os produtores a esta feira. No Val do Ouro podemos conseguir 4 tipos de meles, que sería un monofloral de brezo, que bueno, aí exigенche no análisis polínico un mínimo dun 30%, o mel de castiñeiro, tamén é o Val danos bastante cantidad de mel de castiñeiro. Antes tiñamos tamén o mel de eucalipto, ahora cada vez é máis difícil conseguilo pola diferencia das plantacións. É dicir, antes tiñamos moito eucalipto globulus, que era unha gran fonte de néctar, e ora o nítes non é tan productivo en néctar, entón baixamos as cantidades. E pois temos tamén o mil flores. E depois unha zona moi boa de flor. E depois, canto máis alto está no Valadouro, máis na montaña, mellor é o mel. Hai máis de 2000 anos, e antes dese tempo tamén xa había xente xogando a xogos de mesa. Farían outras moitas cousas seguro, pero entre elas tamén pasaban o tempo a cuberto e xogando. E hai pistas deses xogos. De feito, nun xacemento romano en Sober, en Lugo, no xacemento de Proendos, atoparon unha pequena peza que ben podería ser unha ficha dun 3 en raya. Como se dun xogo se tratase, entre as escavacións e os traballos deste grupo de arqueólogos, apareceu neste xacemento de Proendos en Sober unha pedriña diminuta con moita información que espertou o seu interese. Pola cor xa vimos que era unha peza distinta, é unha ficha de uns 2-3 centímetros de diámetro e non máis, que, bueno, xa en canto a vimos xa asumimos que era unha ficha de xogo. Unha ficha de xogo pertencente ao século I despois de Cristo e o lugar onde se atopou en un asentamento romano onde levan anos traballando nunha construción con varias estancias similares ás dunha vivenda. Aquí é onde poñían en práctica as súas habilidades co xogo sobre taboleiros moi similares ao 3 en raya ou as damas. O que facemos é ahora levála ao laboratorio, estudiámola, limpámola, sigilámola, e logo rexistrámola e entregámola no museo correspondente. Eran quizáis os momentos de esparexemento que tiñan tras unha dura xornada de traballo, xa que ao lado desta posible vivenda está un hórreo de grandes dimensións a onde levaban o gran para posteriormente vendelo dentro e fora de Galicia. Esta é a zona do hórreo de Proendos, que sería un hórreo, bueno, que ten a cimentación o que vemos agora son as cimentacións do hórreo, e sobre el habría unha estrutura que posiblemente se fora de madeira, pero podería estar vinculado a un centro de distribución de gran para outras cidades. Este xoves a tarde, a carón da igrexa de Proendos, onde están estes xacementos, porán en marcha unha visita guiada de balde. Queren mostrar estes achados para dar a coñecer un lugar con moita historia romana. Agora céntranse nas tarefas de consolidación e musealización para que este patrimonio poida visitarse durante todo o ano. E seguimos mirando o pasado, porque hai 100 anos que Pontecesures é un concello. Antes pertenceu o de Padrón e tamén o de Valga, pero cando se constituiu como tal, hai agora 100 anos, dicimos, tiña 7 kilómetros cadrados e pouco máis de 1.500 veciños. Foron precisamente os veciños os que lograban esa independencia do seu concello. Pois estes días están lembrando e conmemorando aquel momento que foi histórico. O 9 de outubro de 1925, pois ás 7 da tarde, constituíuse a primeira corporación municipal do recenado Concello de Pontecesures. Este puente sobre el río Ulla divide la provincia de Pontevedra y La Coruña. Pontecesures celebra 100 anos de identidade como municipio, cun pleno extraordinario e un documental sobre as historias dos seus habitantes. Dependencia, supoño, de que se fixo o Concello. O que naquel momento nos levou á independencia foi a presenza do tren dentro da primeira liña Cornes Carril, que pasaba por Pontecesures, xunto con esa burguesía industrial, cultural e inqueda. Unha burguesía que apostou daquela por segregarse de Valga para facer valer a súa idea de progreso, organizando, por exemplo, as súas célebres feiras do automóvil. Esta é a historia dunha vila marcada por un río navegable. O Reino de España montou aquí un almacén de mercadorías dos produtos coloniais que viñan das Américas. A mediados do século pasado, do século XX, o porto de Pontecesures era o segundo porto fluvial de España despois do de Sevilla.
Un río de baleiros, de lampreas, hoxe tamén de peregrinacións e de piraguas que viu medrar empresas como Ilepsa, a actual Nestlé, fábricas como Cerámica Celta, personaxes como Maruja, a Cuca ou Mambis, o primeiro dunha gran saga de churreiros, hoxe un día para celebrar o pasado no Telebar. Empezaron a vir as televisións, pois aquí foi un dos primeiros sitios e viña toda a xente e os rapaces todos a mirar a televisión. Nunha vila que hoxe celebra para mirar o futuro. Son as 2:20, non temos tempo para máis. Remata aquí o telexornal Galicia. Agora quedan con Loli Gómez o tempo. Despois o telexornal Mediodía. Pasen moi boa xornada. Grazas por acompañarnos.